O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida unha semana máis ao Recuncho dos Libros, o espazo cultural de Radio Eume, no que comentamos a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco, como sempre, acompañados da súa responsable, Anabel Alonso. Que tal, Anabel? Benvida de novo. Hola, bo día. Se che parece, antes de meternos na programación habitual que facemos percorrendo día a día o que nos ofrecedes, comentar como novidade desta semana que temos clube de lectura. Que nos podes adiantar sobre isto? Pois sí, este día 18 temos clube de lectura. Estamos lendo o libro Extraordinario de Antón Lopo e vamos a ter a sorte de contar co autor na sesión, o sea que eso sempre é un plus. Un libro que eu personalmente son moi fan desta novela. É unha novela que fala sobre os apegos, sobre as familias, un tema complicado, e que conta a historia de un home que se traslada a casa materna para axudar a cuidar a súa nai, que está temporalmente hospitalizada, para axudarlle a súa irmá, sobre todo porque a relación que teñen entre eles, nai e fillo, é moi tensa, moi tensa. E a verdad, é un libro maravilloso, cunha linguaxe chulísima, mogollón de vocabulario. Estou, encantada co libro, e agora cando veña Antón Lopo creo que nos pode dar moitas claves sobre o libro que van a resultar moi interesantes. Pois aí queda esa proposta, esa actividade paralela que tedes sempre na biblioteca, ese clube de lectura. E se che parece, xa metémonos no que é a programación habitual, e como o facemos sempre, vamos día a día. O luns, comezamos polo luns, que é o día no que nos propoñedes novidades, tanto para público adulto como para público infantil. Que nos ofreces esta semana? Pois esta semana para público infantil vou vos ofrecer dous títulos. O primeiro para os prelectores, os nenos máis pequeniños. Os bolechas visitan o Museo de Historia Natural. Que decir dos bolechas? Nada, xa todo o mundo sabe que son dos bolechas, non hai superfans dos bolechas. Esta colección de Pepe Carreiro que ten moitísimos títulos e que despois tamén fai estas pequenas guías que son os bolechas nalgún espazo patrimonial ou natural ou de Galicia. Neste caso, dando a conocer o Museo de Historia Natural, que é un museo super interesante, un museo que xa data de 1840, que estuvo originariamente na Facultade de Química en Santiago e que hai uns anos, creo que como no 2014 ou algo así, se pasou a un edificio que está no Parque de Vista Alegre, un edificio chulísimo, e é un museo super interesante. Eu recomendo a calquera que vaya porque non hai moito que fun, además, e me parece super bonito, e os bolechas nos dan a coñecer fan unha visita ao museo e nos dan a conocer as cousas maravillosas que ten este museo, que creo que pode ser unha visita super interesante para calquera familia con nenos, porque a verdade é que é moi entretido e moi ilustrativo e didáctico. Sí, un museo que como ti comentas, que o visitaches recentemente, eu tamén tiven a sorte de poder visitalo, un museo moi adaptado a todo tipo de públicos, moi fácil de visitar, con 2 andares, e que ademais, neste caso, como ti ben dís, uns personaxes de sobra coñecidos polos nenos que exercen de guías para facer esa visita de xeito virtual a través desta publicación, pero que despois se pode trasladar tamén ali in situ ao museo. E despois, además, un museo que estéticamente é precioso. O edificio, como está colocada a colección, é precioso o museo, o sea, recomendámolo vivamente, vamos. E outra recomendación máis para público infantil, non? Sí, ahora un libro en castelán, Cuentos para leer con lupa, del detective Picard, que cuenta, un libro de aventuras para nenos y nenas a partir de 6, e este detective Picard, que podría parecer a priori que é o protagonista, realmente non o é, porque quen atopa as claves e resolve todos os misterios realmente é a súa filla, que se chama Agatha, e que ten
ten 7 anos e digamos que ela é a que consigue resolver todos os enigmas. O autor é Pedro Mañas e as ilustracións están feitas por Carlos Lluc. Pedro Mañas é un autor moi coñecido que ten super éxitos como Monstruos, que aquí foi un exitazo, ou Ana Cadabra, ou As Princesas Dragón, series que son moi, bueno, que teñen moito éxito entre o público menudo. E eu creo que, bueno, esta é unha serie nova que empeza e que pode resultar chula. Ademais cunha protagonista cun nome moi literario como Ágata. E agora, se che parece, pasamos xa ás recomendacións para público adulto. Pois nesta ocasión para público adulto vou recomendar unha cosa que todavía non falamos nunca, que é unha revista. O sea, acaba de salir, bueno, non acaba de salir, pero xa hai un pouco que saliu, pero temos o número novo de Cátedra, a revista que se edita en Pontedeume, unha revista de estudios históricos e etnográficos, que hai moitos anos que se publica en Pontedeume. Este xa é o seu número 31 e, bueno, pues, aparecen artigos tan interesantes como un preso eumés no Gulag de Stalin, sobre varios artículos desde distintos puntos de vista sobre o cárcere de Pontedeume, un artigo sobre o mosteiro de Monfero. Bueno, hai bastantes cousas aí interesantes, que é unha revista moi ilustrativa, además moi local, moitas veces son cousas da nosa comarca, e que tamén sempre recolle o premio que fai Cátedra, un premio de investigación, e aparece sempre tamén publicado neste libro, e o sea, me parece que pode haber moita xente que lle resulte interesante. Como en certa medida unha revista parecida á revista de UME, que publica a Asociación de Estudios Históricos aquí local, que tamén temos todos os seus números, o sea, non son novidade, pero tamén nos podemos achegar a eles, digamos. Sí, iso che iba a comentar, non? Que estabas falando desta revista Cátedra e lembrábame moito a esas publicacións que fai a Asociación UME nese traballo de investigación sobre a comarca do Eume neste caso, e que pode ser complementaria unha con outra, non? Sí, además que eu creo que hai moito público curioso sobre cuestións que teñen que ver coa vila, o sea, coa nosa vila ou coa zona, non? E moitas veces descoñecemos as cousas que temos ao lado e ao mellor sabemos moito de outros feitos históricos que non nos tocan tan de preto, non? Entonces me parece unha boa opción. E a outra recomendación para público adulto que nos facedes dende a biblioteca? Pois a outra recomendación é un libro novo de Virginia Feito, Victorian Sico. Virginia Feito é autora de La señora March, un libro que tuvo bastante éxito e polémica, bueno, é unha autora española que vive en Estados Unidos e que publica en inglés, e neste caso pues conta unha historia victoriana, ¿no?, de un matrimonio que contrata unha institutriz para darlle clase aos seus fillos e que parece que oculta bastantes perversións e secretos, ¿no? Os libros de Virginia Feito normalmente, polo menos aquí nas nosos lectores e lectoras da biblioteca, despertan filias e fobias a partes iguais. Entón, animo-vos a que o leades e que nos digades a ver que vos pareceu, si sodes dos que o amades ou dos que os odiades. Boas noticias esa recomendación para os que os aman e para os que os odian, unha nova oportunidade de collerlle cariño a esta autora. Totalmente, sí, sí. Ben, pois avanzamos na semana e pasamos ao martes de cómic, o día no que na biblioteca nos recomendades algún tipo de publicación relacionada coa banda deseñada. Pois un clásico en esta ocasión, O corto maltés de Hugo Pratt. Bueno, é un cómic super influinte na historia da banda deseñada, creado por este guionista italiano Hugo Pratt en 1967. O corto maltés é un personaxe, é un capitán cínico, pero no fondo bueno. Este personaxe así un pouco
testosterónico, pero bueno, que pode resultar moi atractivo. Este primeiro libro que temos é La balada del mar salado, que é como o libro así que inicia a primeira aventura deste personaxe, ¿no? Que é un personaxe fillo de nai inglesa e de pai inglés e nai española, ten aí unha mestura así peculiar e que non se considera a sí mismo un heroe, sino máis ben un home aventureiro e que lle gusta viaxear e o que non lle gustan as reglas. E bueno, creo que estéticamente é un cómic chulísimo que pasou moito ao arte popular. Hai moitos cadros, moitas ilustracións e cousas que teñen que ver con Hugo Pratt, e a verdad que me parece interesante. Sí, eso era o que che iba a comentar, non? Que se trata dun personaxe icónico a nivel mundial e ademais moi facilmente recoñecible, porque Hugo Pratt conseguiu crear unha estética que xa é significativa e representativa deste personaxe e dos seus cómics, que, bueno, tal e como ti describías, poderíamos dicir que o corto maltés é como o Capitán Trueno francés, non? Ese personaxe de cómic representativo do país veciño. Sí, sí, e, a ver, é un pouco, eso, un pouco carca, pero bueno, é dicir, sí que ten esta estética mariña moi chula de a gorra, o abrigo este de mariñeiro, non sei que é moi recoñecible. Eu que estou lembrando ahora mismo que hai cadros e cousas que toman este personaxe como punto de partida, e me parece que, bueno, que polo menos a nivel estético paga a pena. Pois nunca está de máis revisitar eses clásicos que tamén existen no mundo do cómic. E seguimos percorrendo a semana e pasamos ao mércores de Entreversos, o día no que falamos de poesía aquí na biblioteca. Pois traigo nesta ocasión un libro dunha poeta galega, Lupe Gómez, que ten este título tan estupendo de Levantar as tetas, e que además en este mes de marzo que estamos vivindo, ¿no? Que é un mes no que prestamos especial atención ao feminismo e polo pasado 8 de marzo e tal, me parecía interesante recomendar un libro que teña unha perspectiva de xénero clara, ¿no? Además son uns poemas moi curtos, que se parecen haikus, de 3 versos, 4 versos, doados de ler e moi interesantes, e están encabezados por unha autopoética na que Lupe Gómez explica un pouco como é a súa posición diante da poesía e diante da vida, ¿no? Di, por exemplo, que decide escapar do país das mulleres e renacer máis forte, máis digna e máis humana, e me parece unha lectura interesante. E, bueno, hai moitas poetas galegas moi interesantes, pero Lupe Gómez é unha clásica. Lembramos aquela tamén icónica Os meus dedos nas túas bragas con regla, que ten uns títulos moi impactantes, a mellor despois tampouco os contidos son tanto, pero que me parece que no mes no que estamos está ben. Sí, ademais ese formato de poemas estilo haiku, como distí, son poemas moi breves, pero ao mesmo tempo moi evocativos, o cal semella un tipo de poesía moito máis difícil, xa que ten que evocar unha imaxe, un sentimento, unha emoción con moi poucas palabras. Claro, é a condensación, o sea, conseguir esa esencia, ¿no? So que recordo unha vez que tuvemos na biblioteca a Doris Tembrás, a poeta que tiña esta máxima de todo sobra, no sentido de ir á esencia mesma do poema. E estes poemillas que son tan breves son moito máis difíciles, porque necesitas condensar aí a mensaxe, ¿no? Con unhas poucas palabras. E me parece que a xente que se anime que lle vai a prestar. Pois aí queda esa recomendación, cando menos interesante, e ademais, como ti lembrabas, non nun mes tan importante, tan reivindicativo como este mes de marzo. Continuamos camiñando na semana e chegamos ao xoves, que é o día que sempre dedicades aquí na biblioteca aos máis cativos, con esa programación habitual xa dos xoves na Biblio. Sí, este xoves a actividade vai a ser aquí na biblioteca, non na Casa do Peso. Repetimos a actividade, que é esta actividade de debuxar as letras, de lettering, da que xa falamos
o mes pasado, a cargo de Alba Farto. Tuvo tanto éxito a actividade e se quedou tanta xente fora que decidimos repetir o obradoiro para darlle unha opción a esa xente que estaba deseosa de vir e que non puido de achegarse. E lembrade que como na biblioteca e hai un número de plazas limitado, tedes que apuntarvos a partir do luns, durante a semana da actividade podedes apuntar, e hai 20 plazas nada máis, o sea que chamade rápido. Bueno, con tanta demanda ides ter que pensar en facer actividade tamén para adultos, que é unha actividade esta do lettering que tivo certa relevancia, porque tamén, e isto é unha opinión persoal, cada vez escribimos menos a man debido á introducción da tecnoloxía, e parece que estamos volvendo a esta forma de escritura que é máis artística, quizáis, e que recupera a esencia daqueles vellos cadernillos rubio, non? Sí, a caligrafía de sempre. Claro, creo que en España non se deu aí como moita importancia a caligrafía. Hai outras culturas, por exemplo, a cultura xaponesa, na que a caligrafía é fundamental, pero tamén me dá a sensación de que isto que falabas tú das novas tecnoloxías é certo, no? Que estamos abandonando a veces as cuestións manuais para moitas cosas, pero ao mesmo tempo é como un repunte de volta a esas cosas tradicionais. Volve a xente a bordar, a calcetar, a facer, non sei, ese tipo de cousas, porque creo como que botamos de menos estas cousas que se fan a man e que son como propias e que teñen o noso sello personal, ¿no? Entón me dá a impresión de que por eso este gusto tamén polo lettering e todo eso. En este caso solamente nos diriximos ao público infantil, pero podemos pensarnos facelo para o público adulto. Todo este tipo de cousas son moi relaxantes. Parece ser que non o sei por experiencia, porque non me llevo Dios polo camino del arte, pero parece ser que a cerámica é unha cousa moi interesante tamén, que a xente se queda aí como moi prendada de esa cuestión. Mire, si axudamos a relaxar un pouco estes ambientes tan crispados que temos na vida, pois perfecto. Ben, non podemos esquecer que tamén os xoves facedesnos sempre unha recomendación de obra literaria que vai acompañada de obra audiovisual, ben sexa unha serie, unha película ou un documental. Cal é a vosa proposta esta semana? Pois esta semana falamos vos dunha novela, Los chicos de la níquel, de Colson Whitehead, que acaba de salir unha película dirixida por Ramel Ross e que estaba nominada aos Óscar esta última edición dos Óscar, no? A novela foi premio Pulitzer no ano 2020 e varias críticas que escoitei da película a plantean como unha opción como moi interesante, unha adaptación moi interesante desta novela. É unha novela que fala do racismo, que conta a historia de un rapaz que acaba por unha circunstancia dentro de unha especie de centro para adolescentes, de correccional ou algo así, e como aí nesa academia, os chicos de la níquel, a Academia Níquel, a súa vida é unha tortura precisamente polo seu cor de pel, no? E creo que a película está contada desde un punto de vista moi interesante, como un punto de vista subxetivo, e me parece que pode, que además supoño que ahora mismo é doada de atopar, porque, bueno, xa vos digo que estaba na lista das nominadas aos Óscar, no? E bueno, é un tema difícil e duro, pero que hai que tamén ser consciente de que esas cousas suceden, ¿no? Además que está baseado en unha historia real que sucedeu, ¿no? No estado de Florida. Pois aí queda esa proposta pola vosa parte desta combinación de libro e peli, e xa chegamos ao último día da semana, que é o venres, no que aproveitamos sempre para falar un pouquiño do autor do mes. Pois neste caso, este venres, que é día 21 de marzo, día da poesía, o autor do mes nos ven, vamos, estupendo, porque Bernardino Graña é un gran poeta. Pero me gustaría falar tamén hoxe un pouco de como Bernardino Graña estuvo moi relacionado coa música, no sentido de que hai moitos músicos galegos que fixeron cancións con poemas de Bernardino Graña. Algúns tan, bueno, por exemplo, Suso Bamonde, Minimero, Astarot,
todos estes grupos fixeron versións de poemas de Bernardino Graña. Entre eles, por exemplo, un tema que a mí me parece maravilloso, que é Como hai vivir mañá sin a luz túa, unha das miñas cancións preferidas. É unha canción preciosísima, un poema preciosísimo, moi emocionante, do que Suso Mamondo fixo. Creo que é a mellor canción que fixo Suso Mamondo na súa vida, o sea, me parece maravillosa. E tamén hai un grupo que se chama Varalonga, que ten un disco inteiro dedicado á poesía de Bernardino Graña, que se chama Sempre Mar. Entonces, se te das tamén esta relación que a poesía ten coa música, neste día da poesía, pois a mellor a podemos visitar a través da obra de Bernardino Graña. Sí, ademais que aquí en Galicia pois estamos ao mellor máis afeitos a escoitar, sobre todo na voz de Amancio Prada, eses poemas de Rosalía, ou mesmo grupos tan senlleiros como foron no seu día Fuxan os Ventos, pero tamén temos propostas un pouco máis alternativas ou máis modernas, como ti mencionabas, Astarot, non? Un grupo de rock pesado, de heavy metal, que colleu os mellores poemas da literatura galega e trasladounos ao seu estilo propio. Entón tamén é unha boa maneira de achegarse á poesía para os que somos amantes da música. Totalmente, e ademais en certa medida a música, as cancións sempre son poesía, o sea, sempre hai aí bueno, non hai tanto que se lle deu o premio Nobel a un cantante, o sea, cando lle deron o premio Nobel a Bob Dylan, no? E eu creo que ao mellor a maneira de transmitir a poesía hoxe en parte é esa. E é unha forma interesante de achegarse a Bernardino Graña, que é unha figura enorme. Moi ben, pois Anabel, moitísimas grazas por esta recomendación. Non sei se nos queres comentar algo máis antes de pechar o programa de hoxe. Sí, que ahora os venres tamén temos esta outra sección que facemos agora, que se chama Na Nosa Vila, e donde recomendamos un libro local. Neste caso vamos a recomendarvos a novela de Adela Varela, El chico de Mercaderes, unha novela en castelán, que conta a historia de seu avó, que emigrou a Cuba, e un pouco todo o periplo del, como, o sea, de como enfrontou esa emigración e todas as cousas que lle sucederon. Este libro escribiu Adela baseándose nas notas que deixou escritas seu avó antes de morrer, e tamén en certa medida nos achega a historia das Pontes, porque como el, moitísimos outros homes e mulleres desa xeración tuveron que emigrar, e Cuba foi un sitio especialmente escollido polos ponteses para emigrar, ¿no? Hai este panteón de As Pontes en Cuba, que garda os restos de moitos paisanos, e hai unha relación, bueno, e os emigrantes cubanos retornaron e fixeron, por exemplo, a escola de Santa María. Hubo unha relación aí moi que fluía entre os pontes que estaban en Cuba e a vila. E asistir desde a ficción, pero unha ficción baseada nunha historia personal e nunha historia real, a todo eses acontecementos tan difíciles, me parece moi interesante, e tamén nos axuda a ver a outra migración, a que se está facendo ahora ao revés, con outros ollos. Pois unha moi boa recomendación, que como ben dicía está moi ben sellada a historia recente daqui da nosa vila. E agora sí, despedímonos, Anabel, ata a vindeira semana. Moitas grazas, como sempre, por traernos este anaquiño da biblioteca aquí a sintonía da Radio Municipal das Pontes. Nada, grazas a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.